Se de súpeto percibes algún destes síntomas, non es quen de dicir correctamente palabras simples. Non podes manter los dos brazos elevados durante 10 segundos. Non mostras todos los dentes o sorrir. Podes estar sufriendo un ictus. Chama canto antes o 061. Una actuación rápida e crucial. O tempo e cerebro. A tua chamada activa o plan ictus. Trasládase o paciente ao centro hospitalario máis próximo. Un equipo de médicos expertos en ictus valora o seu estado. Se o precisan, o centro de atención ao ictus intervirá por videoconferencia para apoiar o tratamento. Identificación de síntomas. Notificación urxente ao 061. Traslado ao centro máis próximo. Continuidade no hospital máis axeitado ás súas necesidades. Plan ictus. Actuar con rapidez é crucial. As lesións producidas por esta alteración no fluxo sanguíneo cerebral poden ser graves e incapacitantes. O plan ictus reduce o tempo entre o inicio do ictus e o acceso a un diagnóstico e tratamento especializado. As oportunidades de mellora son óptimas nas tres primeiras horas e diminúen a partir das 6 horas desde o inicio dos síntomas. Un de cada 6 galegos sufrirá un ictus ao longo da súa vida. Durante 2015, en Galicia houve máis de 200 casos por cada 100.000 habitantes. O ictus é causa importante de mortalidade, discapacidade, dependencia e ingresos hospitalarios. Deixa secuelas no 50% dos casos. As tres Fs favorecen a detección e o tratamento precoz do ictus. Deste xeito, diminúese o índice de mortalidade e secuelas do ictus. O tempo é cerebro.